O 24 de abril de 1570, Bárbara de Carranza e o seu amante Villafranca compareceron nun cadafalso na Praza Maior de Ourense como reos de adulterio. Non foi un verdugo que lles aplicou o castigo, senón o marido de Bárbara, Alonso de Piñeiro, quen, con unha espada que traía en la cinta, matou a su mujer por decir que le había fecho adulterio con un tal Villafranca. Despois, o marido arremeteu con furia contra o adúltero, dándolle morte e, non contento, asañouse co cadáver cravándolle a espada 2 veces máis. Como testemunha privilexiada, o escribán Fernán Pérez de Lemos transmitiunos este truculento suceso que reflicte os valores radicalmente patriarcais do antigo réxime, que amparaban legalmente a violencia contra a muller adúltera, mentras non admitía tal castigo contra o marido adúltero. Así, as normas daquela época permitían que o marido se vingase, xa fose no momento de sorprender a súa muller en flagrante adulterio ou posteriormente con autorización da xusticia, como neste caso. Ademais, o adulterio era, aos ollos da Igrexa, o máis grave pecado de luxuria que unha muller podía cometer, en tanto que violaba o sacramento do matrimonio. A isto hai que sumar a grave sanción social que non só recaía sobre a muller adúltera, senón tamén sobre o marido ultrasado, que vía destruída a súa honra, co conseguinte desprezo por parte da comunidade. Todas estas sancións, penais, religiosas e sociais, tiñan como fin a protección do matrimonio como institución na que se fundaba a familia, célula esencial da comunidade política e garantía dunha orde social marcadamente patriarcal. O castigo do adulterio femenino ven de moi antigo na maioría das civilizacións. En España non se despenalizou definitivamente ata 1978 e a día de hoxe segue constituíndo un delito en moitos países do mundo.